Día histórico para Rianxo, pois ve comprometido un servizo polo que levaba tempo agardando. O presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, e o alcalde da localidade, Julián Bustelo, asinaban esta mañá o convenio para a redacción do proxecto da futura residencia de maiores, que a institución provincial financiará no municipio. Un convenio que significa facer realidade unha aspiración de Rianxo, que é tratar moito mellor os seus maiores, non? Ter un modelo de residencia onde o público teña máis presenza que nas que promove habitualmente a Xunta de Galicia e, por suposto, as privadas. Son modelos ben distintos, son modelos o noso onde o público, onde o coidado e onde as especialidades necesarias máis sensibles da xeriatría van a estar residenciadas na titularidade pública da Deputación, non? Ese é un modelo onde precisamente non buscamos macroresidencias, sino residencias axeitadas para que se viva en familia e para que a xente maior de Rianxo e da súa comarca, porque son residencias de ámbito comarcal, teñan unha experiencia vital pois axeitada, acorde, que a que queremos todos os fillos para os nosos pais cando chegue ese momento. En primeiro lugar, o que habería que señalar ou que resaltar é, por un lado, o compromiso da Diputación con servizos sociais, non, de maneira xeral, pero en concreto con esta rede de residencias comarcais que ademais temos a sorte de que unha delas estará en Rianxo e para esa finalidade pois hoxe firmamos este convenio para ir dando pasos para que dentro duns meses, o máis axiña posible, se poida materializar esa residencia que albergará a unhas 50 persoas. O Concello porá a disposición da Administración Provincial uns terreos situados en Rianxiño, nunha parcela anexo ao Instituto Félix Muriel. Ademais de asumir a construción das instalacións cun investimento de 2 millóns de euros, a Deputación encargarase da xestión dos equipamentos e o financiamento das 50 prazas públicas que se prevén crear. Xunto coa de Rianxo, a Deputación asinara tamén convenios cos concellos de Ordes e As Pontes, co obxectivo de crear unha rede provincial de prazas públicas para a asistencia á terceira idade.